Ola, que tal, señoras e señores? Benvidas e benvidos a este espazo informativo da Televisión Municipal no que imos facer un percorrido pola actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Hoxe é venres 21 de febreiro de 2025 e comezamos con información de servizo para a cidadanía porque esta semana coñecíase a adxudicación das obras de remodelación e mellora da Praza da Madalena. O Concello das Pontes vende a adxudicar o proxecto de remodelación da Praza Multideportiva do barrio da Madalena. A empresa Uso 29 vai ser a encargada de afrontar un proxecto que supón unha inversión total de 181.427 euros procedentes da Deputación da Coruña. Precisamente, esta mesma semana, o alcalde das Pontes, xunto cos concelleiros Lona Tenreiro e Roberto Rivera, visitaron este espazo, co que se vai completar a remodelación integral do poboado ou sumarse esta nova obra á remodelación da Praza Central do barrio e as melloras dos sistemas de saneamento, iluminación, pavimentación e mobiliario urbano. Durante esta visita, Valentín González Formoso daba conta dos principais obxectivos deste novo proxecto: mellorar a funcionalidade deste espazo ao tempo que se dá resposta a unha bella demanda dos propios veciños e veciñas do barrio, como é aunar lecer e convivencia nesta zona. Foi adxudicada estes días a remodelación completa desta praza que quedaba do Pobo da Madalena. É unha praza central do barrio e que vai a conlevar unha remodelación consistente en habilitar unha pista multideporte, que era unha reclamación que nos facían desde o barrio desde hai moito tempo. Tamén unha zona xardinada, renovación lóxicamente do que é o alumeado, renovación do que é o mobiliario urbano. E, bueno, con isto deixamos prácticamente o barrio da Madalena totalmente remodelado, non? Un barrio que recibimos no seu momento totalmente deteriorado, con sistemas de abastecemento, de saneamento, de alumeado, sistemas eléctricos, pavimentos totalmente deteriorados, e hoxe está remodelado en boa medida pola aportación financiera da Deputación da Coruña, no? Que leva financiado o 95% de todas as obras que serviron para remodelar o barrio, e que neste caso volve a financiarnos con preto de 400.000 euros para remodelar unha obra que vai a cometer unha empresa local, Uso 29, que é a adxudicataria da mesma. Con respecto ás obras que o Concello confía en que arrincarán o antes posible, está previsto que esta praza se convirta nunha pista multideportiva na que practicar fútbol, balonmán e básquet, con porteirías e canastras, nova iluminación, pavimento e tamén un mobiliario semellante ao xa instalado noutros puntos da zona. Ademais, apostarase por dar vida a un espazo inclusivo, sen barreiras físicas e con itinerarios accesibles para persoas con algún tipo de diversidade funcional ou problemas de mobilidade. E tamén esta semana celebrábase nas Pontes a presentación dun libro que recolle os 21 anos de historia da Romaría Internacional. O alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, participou este mércores na Casa do Peso na presentación do libro A permanente aventura da Romaría Internacional, escrito por Bernardo Baliño e que recolle os fitos e anécdotas desta festa cultural que marcou un antes e un despois no acceso a espectáculos internacionais no rural galego. Durante a presentación, a que tamén asistiu Aquilino Meizos, o alcalde das Pontes no momento no que se constituíu o patronato da Romaría Internacional, o actual rexedor pontés Valentín González Formoso aproveitou a ocasión para poñer en valor este evento que permitiu achegar aos concellos e aos núcleos de poboación máis rurais espectáculos culturais de nivel internacional que ata ese momento estaban ao alcance tan só de grandes cidades. No libro, Bernardo Baliño, que foi director da Romaría Internacional durante 20 anos, recolle todas as edicións do festival, celebrado entre 1980 e 2001, detallando como os concellos que formaban parte do patronato conseguiron coordinarse para chegar ao rural grandes agrupacións folclóricas internacionais, ademais de crear un espazo para a promoción dos grupos locais. Na publicación non faltan as anécdotas, algunhas das cales contaba Bernardo Baliño durante a súa presentación, que tamén desvelou que ten moito sentido que se faga esta presentación nas Pontes, xa que foi no noso concello donde se asinou a Constitución do Patronato da Romaría Internacional. E vimos de coñecer esta semana a programación completa da 44ª edición da Feira do Grelo das Pontes. O Concello das Pontes daba a coñecer esta semana o programa completo de actividades da edición número 44 da Feira do Grelo, que terá lugar os vindeiros 1 e 2 de marzo. Unha cita gastronómica a través da que se busca poñer en valor un dos produtos máis emblemáticos da gastronomía local,
e render homenaxe á agricultura máis tradicional, e para que os departamentos de Cultura e Turismo do Concello das Pontes deseñaron unha programación que conxuga as actividades máis tradicionais, como o concurso de cestas, coa venda de produtos agrícolas, actividades de promoción das razas gandeiras autóctonas e, por suposto, a música. As actividades comezarán o sábado 1 de marzo ás 10 da mañá na rúa Ramón Cabanillas, cunha exhibición de torneado e talla de madeira a cargo da Asociación de Amigos da Madeira das Pontes. Nesta mesma rúa e á mesma hora abriránse os postos de venda de produtos autóctonos de alimentación, agasallos, cosmética e pezas de xoiaría. O mercado poderá visitarse o sábado ata as 2 da mediodía e dende as 4 ata as 7 da tarde. Ademais, na carpa instalada na Avenida da Coruña durante toda a fin de semana, a Federación de Razas Autóctonas de Galicia achegará ata as Pontes unha exposición de razas gandeiras autóctonas en perigo de extinción e unha degustación de petiscos elaborados con razas autóctonas co obxectivo de dar a coñecer as características e beneficios deste tipo de gando. Por outra banda, os grupos de música tradicional no Cómbaro e a Xouxere percorrerán as rúas do centro do pobo a partir das 11:30. E a xornada do sábado rematará cunha gran verbena de Entroido a cargo da Orquestra Marbella no patio do Colexio Santa María. O domingo, 2 de marzo, as actividades arrincarán ás 8 da mañá coas inscricións para o concurso de cestas na Praza de América, onde os produtores poderán presentar as súas propostas ata as 10 da mañá. Ás 11:30, o xurado fará entrega dos premios ás cestas gañadoras na propia Praza de América. Ademais, a partir das 10 da mañá, o público asistente poderá gozar novamente na rúa Ramón Cabanillas dunha exhibición de torneado e talla de madeira a cargo da Asociación dos Amigos de Madeira das Pontes. Nesta mesma rúa e á mesma hora abriránse os postos de venda de produtos autóctonos de alimentación, agasallos, cosmética e pezas de xoiaría. O mercado o domingo estará aberto de xeito ininterrompido ata as 5 da tarde. Por outra banda, a partir das 11:30, as rúas da vila encheranse de música cos pasarrúas de Ostrevillas e Canabella, e a partir da 1 da tarde, no patio do Colexio Santa María, celebrarase a tradicional degustación popular, que incluirá un menú composto por sopa, cocido con grelos, costela, touciño, lacón, chourizo, garabanzos e patacas, incluindo a sobremesa, pan e a bebida. O prezo será de 25 euros por persoa e o menú estará disponible para levar. Todas aquelas persoas que queiran degustar freixos deberán trasladarse ata a Avenida da Coruña, onde estará instalada a freixoeira dende a mañá do venres e durante toda a fin de semana en horario de mañá. O peche de ouro desta edición número 44 da Feira do Grelo virá da man do concerto de Uxía e Celina da Piedade a partir das 6 da tarde no Auditorio Municipal Cine Lobby. E cambiamos agora de asunto para contarlles que o equipo da Radio e Televisión Municipal do Concello das Pontes facía esta semana unha labor pedagóxica visitando aos alumnos e alumnas de Educación Infantil do Colexio da Fraga. O mundo do xornalismo e do audiovisual ten na nosa vila futuro. É que o pasado martes, por unhas horas, os alumnos e alumnas de Educación Infantil do Colexio da Fraga se convertían en pequenos Pedro Piqueras ou Ángeles Barceló microman para sacar as mellores declaracións e confesións aos seus compañeros e compañeiras de clase. É que os equipos desta casa, xunto cos seus cámaras Carlos Orejas e Miguel López e a redactora Erika Cabeiro, cambiaban o plato de grabación pola biblioteca do Centro Educativo Pontés para chegar á labor que se fai dende a televisión municipal a estes nenos e nenas. 40 estudantes de 3, 4 e 5 anos puideron coller un micro, poñerse diante da cámara e tamén os seus mandos, presentar os seus compañeiros e incluso facer algunhas entrevistas das que nen as propias docentes puideron fuxir. Grazas a Ariadna, Brian, Inés, María ou Enzo puidemos coñecer dende os seus equipos favoritos, ata que deporte practican e incluso algo tan propio destas datas como o disfraz e as carautas que van lucir nestas festas de Entroido. Pois hoxe estamos aquí no Colexio da Fraga e vamos falar con dúas das alumnas do grupo de 3 anos. Estamos con Valle e con Lara. Hola, nenas. Que tal hoxe? Que fixechedes hoxe pola mañá na escola? Ata que chegamos nosoutros. A ver, con quen estivechedes? Quen é a vosa profe? Eli. Eli. E que vos enseña Eli? Que fixechedes hoxe pola mañá con Eli? Trabajitos. Trabajitos. E contasme un pouquiño, a ver, como son esos trabajitos? Que facedes? Traballades con tixeiras, con pegamento, con colores? A veces jugamos con pegamento. Ai, que guai. E pintades animales? Sí. Contad. A ver, podedes nos contar, a ver, de que vades ir disfrazadas? Que ahora que estamos en Antroido,
A ver, de que vades disfrazadas? Valle, ti de que vas disfrazada? Pues en carnaval en mi casa voy a ir de unicornio porque quiero comprar este disfraz. Ai, que chulísimo. De Elsa. Vas ir de Elsa, Lara? Pues yo tengo un disfraz de Elsa. E aquí na escola de que vos vades disfrazar, Lara? De enanitos. ¿De qué te vas a disfrazar en los carnavales? En la cabalgata es secreto. Ai, é secreto. Vale, é secreto. E en el cole? De pitufina. Y voy a llevar un ramo de flores. ¿Qué es tu comida favorita? Los espaguetis. ¿Qué color te gusta? El azul y el morado. ¿Y a qué deporte vas? Estes pequenos e pequenas desfrutaron de verse nunha cámara ou de xogar cun auténtico micro. E incluso houve grandes descubrimentos como o pequeno Manuel, un alumno de sexto de infantil que nos deixou abraiados cos seus coñecementos sobre xeografía. Pero también conoces una torre. ¿Cómo se llama esa torre que me hablaste el otro día? ¿Cómo se llama, Manu? En Italia. Sí, en Italia. ¿Cómo se llama? La torre de Pisa. ¿Y cómo está esa torre? Torcida. ¿Cómo? Torcida. ¿Y por qué está torcida? Porque si la ponen recta, pueden inclinar aún más la torre. Ah, claro que sí. Vale. ¿Y qué más países conoces, Manu? ¿Te acuerdas del otro? Alemania. Alemania. ¿Y dónde se encuentra Alemania? Mira para allá. Más arriba de Francia. Ah, más arriba de Francia. ¿Y qué? Me dijiste que había en España algo, en un sitio. ¿Qué era? Un monumento. Sí, un monumento. ¿Qué La era? Sagrada Familia. La Sagrada Familia. ¿Y dónde se encuentra la Sagrada Familia? En Barcelona. Con esta visita, a Televisión Local pecha o ciclo de xornadas no Colexio da Fraga nunha experiencia educativa única para estudantes, mestres e, por suposto, para os que formamos parte deste equipo, que deste xeito, por un día, cambiamos a políticos e deportistas por esas novas xeracións que protagonizarán as informacións do futuro. E o pasado venres, as táboas da Casa do Peso enchíanse de música para recibir a formación en contra procedente de Castela e León. Os sons dun instrumento tan descoñecido como o contrabaixo tomaron o pasado venres o escenario da Casa do Peso. A lida manda a organización do Conservatorio de Música das Pontes e co respaldo do Conservatorio de Música de Castela e León, veciños e veciñas tiveron a oportunidade de desfrutar da formación en contra, un grupo de 4 contrabaixistas procedentes precisamente da comunidade veciña e que ofreceron un interesante recital no que aunaron temas do máis clásicos con partituras de cancións de sobra coñecidas polo gran público. O burgalés Nicolás García, a compostelana Jessica Paz, o cántabro José María Revuelta e o coruñés Antonio Romero foron os grandes protagonistas desta proposta musical que deixou abraiado a un público presente pola súa originalidade e a súa capacidade de dar vida a unha mestura moi atractiva de clásicos do xénero con temas pop. E que non todos os días podemos desfrutar de sons dos Beatles mesturados con Gustav Miller ou Giuseppe Verdi.
E tras desta cita esta mesma tarde, tamén da man do Conservatorio, puidemos desfrutar dun novo recital, neste caso de piano, e dos alumnos e alumnas de José Manuel Campello e Ernesto Gancedo. Un recital que repasaremos a vindeira semana e que se vai completar co listado de audicións que teremos nuns días. Unha axenda na que o día 27 están programadas as audicións de violonchelo, percusión e clarinete, ás 5, ás 6 e ás 7 da tarde, respectivamente, e que deixará para o venres 28 a audición do alumnado de violín dende as 4 da tarde. E continuamos falando de música, pero desta volta daqui, das Pontes, porque a Escola de Música da Banda Municipal retomaba os seus talleres de instrumento desta volta, recibindo a saxofonista betanceira Sara Seoane. A Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa retomou a pasada semana os seus obradoiros e talleres específicos de instrumento. En esta ocasión, recibindo a saxofonista Sara Seoane Belenda. A intérprete de Betanzos e agora mestra de saxo no Conservatorio de Música Profesional de Santiago visitou as dependencias das Escolas de Música da Banda Pontesa, coa fin de impartir unha masterclass para estudantes da Escola Pontesa e tamén xeareiros deste instrumento, e que acudiron non só como alumnos, senón tamén como ointes, xa que as despezas ofertadas para este curso quedaban escasas. A experta ofreceu tanto sesións individuais como en grupo que se pecharon cun pequeno recital onde as persoas participantes puideron aplicar algúns dos consellos e directrices de Seoane. Como clausura, ademais dunha pequena mostra musical, cada participante neste curso levou o seu diploma acreditativo do aproveitamento desta primeira sesión formativa do ano, e que de seguro non vai ser a última coa que nos sorprendan dende a Escola de Música da Banda Cultural das Pontes. E seguimos falando de cultura, pero desta volta falámosles de pintura porque a Casa do Peso está acollendo unha exposición de debuxos dos nenos e nenas que participaban nos obradoiros de conciliación de Nadal do Concello das Pontes. As instalacións do Departamento de Servizos Sociais contan xa cunha nova decoración e que na pasada semana, no segundo andar da Casa do Peso, podemos atopar unha colección de debuxos dos nenos e nenas que o pasado Nadal tomaron parte nos obradoiros de conciliación da vida laboral e familiar. Trátase de 35 propostas, a maioría retratos dos e das campistas, que encalanan un dos paneis que podemos atopar nos corredores desta concellería e que pretenden ser unha homenaxe non só a estes nenos e nenas, senón tamén aos monitores e monitoras que se encargaron de dirixir estas actividades de conciliación. When I came home at lunchtime, I heard a funny noise. Went out to the backyard to find out if it was one of those ratty boys. Stood there with my neighbor, called Peter, in a flux capacitor. He told me he built a time machine like one in a film I've seen. Yeah, he said I've been to the year 3000. Not much has changed, but they lived underwater. And your great-great-great-granddaughter is divine, divine. He took me to the future in the Flux thing, and I saw everything. Boy bands
and another one, and another one, and another one. Girls there with round hair like Star Wars, float above the farm. We drove around in a time machine like what in a film I've seen. Yeah. He said I've been to the year 3000. Autorretrato foi o título escollido para esta colección de traballos que durante todo o mes de febreiro se vai poder visitar na Casa do Peso de luns a venres de 9 a 3 da tarde e de 4 e media a 8 do serán, ademais dos sábados pola mañá e de xeito totalmente gratuito. E os nenos tamén eran os protagonistas do obradoiro que organizaba este pasado xoves a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O xoves na Biblio deron onte unha volta á súa programación tradicional e que semana tras semana tiñamos como protagonista os contos, as lendas e as fábulas de todo tipo. Nesta ocasión, dende a Biblioteca Municipal optaron por afondar un pouco máis non no proceso de transmitir unha historia ao gran público, senón no traballo que supón tirar de imaginación para dar vida a unha aventura novidosa e darlle precisamente vida nas follas dun libro, cos textos axeitados ou eses debuxos cos que facemos unha idea de cada unha das personaxes protagonistas. Así da manda editorial Patas de Peixe e baixo o título de un libro e unha vaca, na tarde de onte a biblioteca quedaba pequena para albergar un novidoso obradoiro de creación de libros. A iniciativa logrou captar a atención de moitos nenos e nenas que esgoitaron as prazas habilitadas para desfrutar desta curiosa actividade coa que pasar a tarde do xoves e que da man desta iniciativa puideron introducirse no traballo que hai detrás das súas historias favoritas. Cada pequeno e pequena ideou a súa propia aventura, as súas personaxes e deu vida á súa publicación, o que puido levar tamén para a súa casa e así compartila coa súa familia e cos amigos. Unha oportunidade de introducirse nas horas de traballo e esforzo que hai detrás de cada un dos libros, por curtos que sexan, que se agochan entre os andeis da Biblioteca Municipal. Tras desta curiosa inmersión no mundo literario, a vindeira semana os xoves na Biblio regresan ao seu escenario habitual, a Casa do Peso. E tamén da man dun vello coñecido, Pablo Díaz, que traerá o seu espectáculo Novas e Bellas Melodías ategado de cancións, contos e aventuras para crianzas de todas as idades. Como sempre, xoves na Biblio, abrirá as súas portas ás 6 da tarde e a entrada será totalmente gratuita. E cambiamos agora de asunto para falarlles de deportes, porque esta fin de semana a Piscina Municipal das Pontes vai acoller a Copa Galega de Waterpolo en categoría absoluta masculina e feminina. As Pontes vai acoller esta fin de semana a Copa Galega de Waterpolo en categoría absoluta tanto masculina como feminina. Unha decía de clubes de toda Galicia vanse dar cita na Piscina Municipal Pontesa para tratar de facerse co título autonómico, coa organización do Departamento Municipal de Deportes, o Clube de Marina de Ferrol e a Federación Galega de Natación. Así as cousas, pola nosa vila pasarán grandes clubes como Pontevedra, o Náutico de Vigo, o Clube de Waterpolo de Santiago ou o Waterpolo Rías Altas, que competirán dende a tarde do sábado por este título. Mañá ás 3 arrincarán os primeiros choques en categoría masculina que irán a un sistema CAO, mentres que as rapazas competirán nunha liga 3 equipos máis a final a que chegará o primeiro clasificado de cada grupo. Xa domingo a competición botará a andar ás 10 da mañá e as finais están programadas para as 6 menos cuarto a masculina e ás 7 a final feminina, con entrega de trofeos dende as 8 do serán. E seguimos falando de deportes porque estamos a menos dun mes da celebración da edición número 32 da clásica carreira pedestre de San Xosé. Toca xa ir quencendo os músculos e comezar cos primeiros adestramentos porque o vindeiro mes de marzo regresa a tradicional carreira pedestre de San Xosé e vai ser da man das súas orixes. E que tras varios anos apostando por un circuito totalmente urbano para poder formar parte do Campeonato Autonómico de Carreiras Urbanas, a mítica cita pontesa volve a Fraga de Dona Rita e sí, co reto de volver subir a tan temida costa da Cubeliña. Será o día 16 do mes que ven, na edición número 32 da mítica carreira pedestre, e que tanto a Concellería de Deportes como o Clube Olimpo van volver levar a tradición. As pistas baixo os carballos da Fraga de Dona Rita, o entorno do río Eume e os arredores do encorro de Ribeira e do barrio de Pontoibo, para recuperar a esencia dun dos retos deportivos máis emblemáticos do calendario de competicións que temos na nosa localidade. Polo momento aínda se está a traballar no percorrido definitivo, xa que a caída da ponte de madeira da Fraga vai obrigar a darlle unha pequena volta ao percorrido tradicional, pero aínda así a xornada vai ser todo un reclamo para deportistas locais e de outros concellos e tamén para os que desfrutan do atletismo pero sen afán competitivo. Tamén van regresar as categorías de sempre, con percorridos para os biberóns, benxamíns, prebenxamíns, alevins, infantís, cadetes, xuvenís e corredores e corredoras sénior, con premios para os 3 mellores de cada proba e un recoñecemento especial para Pontés e a Pontesa máis veloces da categoría raíña. En canto ás bases da proba ou o prazo de inscripción, o departamento que dirixe Edil Elena López está xa cos últimos detalles, polo que se agarda que de cara á semana que ven xa se publique o regulamento definitivo da proba, horarios e categorías, ademais do prazo de inscripción que
se publicitará nas redes sociais do Concello das Pontes, na súa web e, por suposto, tamén nos medios de comunicación locais. E tamén no mes de marzo o Auditorio Municipal Cine Alobi abrirá as súas portas para acoller ao coñecido músico e instrumentista galego Abraham Cupeiro. O músico sarriano Abraham Cupeiro tamén vai traer ás Pontes a súa particular colección de instrumentos. Será o 28 de marzo, da man do seu proxecto Resonando en el Pasado, e que aglutina o son de multitude de instrumentos de outras épocas recuperados polo artista e tamén construídos dende cero por el mesmo. De feito, xa en 2018, da man do Ciclo Son as Pontes, tivemos a oportunidade de desfrutar de sons como o do Carnix romano ou o do cornu, que regresarán o mes que ven a nosa vila, pero neste caso o escenario do Auditorio Municipal Alobi. A proposta do músico multidisciplinar contará non só con música, senón tamén con diferentes monólogos nos que Cupeiro vai dar a coñecer as orixes de cada un destes particulares instrumentos que non se poden ver e desfrutar todos os días e que foron peza clave incluso para o mundo do cine, xa que formaron parte da banda sonora do último proxecto de Ridley Scott, Gladiator 2. Resonando en el Pasado é unha proposta que aúna música, coñecemento, pedagogía e descubrimento deses instrumentos a maioría de vento que non son moi habituais, pero que da man deste recital poderemos descubrir máis polo miúdo. Polo momento as entradas para esta cita non están aínda á venda, pero como é habitual poderán adquirirse na web www.aspontes.sacatuentrada.es e incluso mesmo día 28 na billeteira do Alobi, unha hora antes do concerto que está programado para as 8:30 do serán. E antes de marchar, e como xa é habitual neste espazo informativo, ofrecémoslles un adianto da carteleira que os agarda esta fin de semana na Casa do Peso. O cine de estrea chega novamente esta fin de semana á sala de proxeccións da Casa do Peso e con dous novos títulos que van permitir que veciños e veciñas de todas as idades e con gustos moi diferentes desfruten das mellores producións en gran pantalla sen sair da nosa vila. Así, para a sesión infantil teremos a produción Flow, un mundo que salvar, unha proposta de animación que chega dende Letonia, protagonizada por un gato que de súpeto chega a un mundo cuberto de auga e onde non hai humanos. Un desafío para un menino que terá que buscar amizade con outras especies para poder sobrevivir e adaptarse a este novo mundo acuático.
Flow, como sempre, contará con dobre proxección, mañá e tamén o domingo, dende as 5 da tarde. E da animación para os máis pequenos a un drama de facturación nacional para o público adulto, porque tanto mañá como o domingo poderemos desfrutar de La mitad de Ana. A historia está centrada nunha muller separada cun fillo que se sente nena, unha transición complicada e descoñecida para a protagonista que deberá asumir o reto de acompañar a súa pequena neste camiño. Te estás saludando. Ana. Ana. Han llamado del colegio de tu hija. Lo que estamos buscando son herramientas para el entorno. Para integrarse. Acompañar a una persona de 7 años también es sostener su incertidumbre. Tiene todo por descubrir. ¿Tú ves cómo no puedes competir con Michelle? No estoy compitiendo con Michelle, ¿eh? Estoy haciendo lo que tengo que hacer. No perteneces a la plantilla. Vienes de la Bolsa de Empleo Social. Pero soy licenciada en Bellas Artes. Necesito seguir trabajando. Mira a ver si esto es lo mejor para Sol. Por una vez en tu vida, piensa por ti misma. Marta Nieto dirixe e protagoniza este filme que se proxectará mañá en dobre sesión ás 7:30 da noite e tamén o domingo dende as 7:30 da tarde. Como sempre, as entradas xa se poden mercar na web www.aspontes.sacatoentrada.es ou na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada un dos pases da fin de semana. Ben, pois isto foi todo pola nosa parte. Ata aquí o que deu de si a actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Nos marchamos xa, pero lembren que volvemos o vindeiro venres contra as 9:30 da noite. Pero se queren vostedes seguir informados, poden sintonizar de luns a venres contra 1:30 da tarde o 107.5 da FM e escoitar o espazo informativo da Radio Municipal As Pontes Hoxe. Tamén poden visitar a nosa canle de YouTube RTVUme As Pontes ou escoitar a programación da Radio Municipal nas diferentes plataformas de podcasting. Tamén poden visitar a páxina web vive.aspontes.org ou consultar as diferentes redes sociais do Concello. Reciban un cordial saúdo de quen lles falou Pepe Capelán e de todo o equipo que fai posible este espazo informativo. Que teñan unha moi boa fin de semana.